Eu estive en varias actividades de espazo e lectura. No, isto non empezaba así. No, repito, eu estiven en Gondomar participando en varias actividades de espazo lectura. A primeira delas, bueno, en realidade non me convidaron. No. Convidaron un libro meu que se chama Vidas Postit e falaron del no club de lectura Sete Vidas. Pero como a mí non me convidaron, non sei se falaron ben ou mal. A segunda das veces fun cunha compañera do oficio artístico por aquel entón que se chama Lucía Ribeiros e que tiña un proxecto chamado Murmel Bruxas. E era música para familias. Éramos as mellores, a verdade. Eu non sei por que non fomos a Eurovisión aquel ano. E fixemos eh, unha noite de San Xuán con conxuro da queimada incluído. O pero en espazo de lectura poñense de todo, eh? O sea, merendola, ovellas, o pasto para as ovellas, E eh, unha estrada que che conduce a Gondomar, asfaltada, e logo despligan un firmamento cheo de estrelas ali fora. Eu creo que algo tivo que ver Spielberg aí. Hm. A terceira das veces fun falar e rapazada acerca de por que unha se mete neste oficio da escrita. Cando moito mellor sería, ou oh, menos sei, dedicarse a algo ilegal ou mellor. En fin, que chegar ali é como chegar a, a ver a familia, unha familia coa que te levas ben, non a outra parte. E, sobre todo, danxe tanto e tan ben de comer. Se ainda non fostes, subornádeos. Tíbolo, Marta Sánchez. Estu co micro na man, que parezo aquí, vamos, por unha biblioteca digna.